Fareino eu, busco máis detalles e tento falar co profe, concluiu Marta. Cita ti o resto da escopanda, para quedar na terraza da Alameda. Ambos cumpriron o seu cometido, como verdadeiros protagonistas dunha película de polis e ladróns. Ás 5 da tarde, a cuadrilla estaba no lugar convido, cun mapa do camiño despregado sobre a mesa. A esa altura da tarde, Marta xa tiña elementos dos que falar. Atopei bastante material, aínda que a policía non dá moitas pistas, semella desorientada. Os cacos non deixan pegadas importantes. Se é así, non será cousa de Mr. de Tope. Os seus esbirros son uns trapallas, apuntou Álvaro. Saca, roubaron un formoso capitel en Satiro, peza románica do século XII, considerada unha obra cumio neste estilo, continuou Marta. Do Museo de Navarra levaron a arqueta de Leire, tallada en marfil de elefante, e tamén outro capitel do taller do mestre Esteban, coñecido como Dios, Cines ou das Aves, e da portada da igrexa do Santo Sepulcro de Estrella roubaron a estatua de San Martiño de Tours. Coincidencias? Preguntou Xiana. Sí, as tres pezas pertenecen á época do románico, aínda que a arqueta prodece do Califoto de Córdoba. Que faremos? Non tiveron que falar moito, polas 5 cabezas cruzou a mesma idea: investigar. Arbofe era tempo de vacacións. Ademais, resultaba unha boa causa para coñecer o camiño francés de Santiago. Enrique non tardou en facer cabaladas. Roubaron en Jaca, primeira capital do reino de Aragón na Idade Media, en Pamplona, onde se atopa un dos museos máis importantes da arte románica, e finalmente en Estella, considerada a capital do románico. Onde queres chegar? Preguntou Jaime o xemelgo. A mesma conclusión adiantada por Marta, o punto de encontro é o estilo románico. Non hai dúbida de ningunha. As dúas rapazas e os dous xemelgos miraron con ar de burla. Non é broma nin absurdo. Vexamos porque reforza a idea. O románico é o primeiro estilo artístico utilizado no camiño francés. Aparece cara ao século XI e a maior parte dos edificios son templos, mosteiros e hospitais. Ao longo da historia, este estilo formou un bárbaro largo. Moitas pezas foron roubadas, vendidas e utilizadas, foron na actualidade unha colección onde existen verdadeiros tesoros estilosos e coleccionistas que aseguraran. Vai nos dicir que estamos diante do misterio do románico. Non si? Ironizou Xiano. De acordo, investigaremos todos os coleccionistas de pezas románicas. Pero hai un fallo, segundo dixo Marta. A arqueta de Leire, aínda que pertence á mesma época, non é románica. Porque se non lembro mal, as ordes religiosas que máis utilizaron ese estilo foron as de Cluny e dos Cister. As dúas eran francesas, nada que ver cos mouros, todos ao contrario. Daquela eran inimigos. Tamén os templarios foron paladíns do románico. Porén, non mestures. O roubo da arqueta pode ter algún significado distinto, respondeu Sabichón. Non perdamos máis tempo, tomou o mando Marta. Como ven, sentado habitual na copanda. Chamémonos a Tresere. Dito feito, afastáronse cara a un clareiro fora da vila. Alí, os dous xemelgos e máis Xiana sacaron os seus talismáns.
xuntaron o serre de ouro e todos a unha dixeron: 2 máis 3, Merlín, Aos poucos minutos chegou voando a máxica bola vermella, do tamaño dunha pelota de golf. Pousouse aos seus pés e de seguido expandiuse. Chegando a máis de 2 metros de diámetro e erguida sobre o trípode das súas patas até transformarse na moderna nave Roa 3R 0.25, o 3R tan amigo e tan querido da cuadrilla. Don Pitágoras non responde. 3R executou o seu coñecido xogo de luces e fixo soar a metálica voz. Preparado para misión punto, sistemas baixos, control punto. Unha vez que estiveron no interior da nave, ao tempo que Enrique fixaba a ruta no ordenador para dirixirse a Estella, o último lugar no que estiveron os ladróns, Marta tivo unha idea.